vais estar ali con 2000 como a vos, 2000 nenos e nenas como a vos, que vades a competir en distintas disciplinas. Vos aquí, ou nós, o Concello do Barco, vades representando o vólei, o baloncesto e o atletismo. Antes iba tamén o fútbol, e o fútbol agora quitouse fora dos xogos do eixo e vai a ter unha competición aparte. Así que se hai algún por aquí que tamén é futbolista, ao mellor ainda lle toca pro ano tamén participar nos xogos do eixo, pero na parte de fútbol, porque o fútbol ocupaba moito espacio, entonces decidiuse na Asamblea Xeral do Eixo Atlántico sacalo fora dos xogos. Sabedes que vades a estar aí competindo con cidades como Lugo, Coruña, Ourense, Santiago, Vigo, Braga, Oporto, Chaves, Guimaraes, bueno, todos os do norte de Portugal, así que hai un altísimo nivel e o único que vos pedimos desde o Concello é que disfrutedes moito, pero bueno, que deixedes o pabellón do Barco alto. Eu sei que aquí hai xente ou hai equipos con moito nivel, co cual, polo menos, vades a pelear para que o resultado final sea un resultado o máis digno posible, non? E, oi, se non se gana, pois non se gana, pero sobre todo que o disfrutedes. E pola miña parte, nada máis.